73 fotoxornalistas galegos amosannos no vestíbulo do Pazo Provincial de Pontevedra a Galicia inédita. Buscábamos unha ollada distinta, xa que temos que competir coa inmediatez das redes sociais, e que a veces chegas a un sitio e xa hai, entre que chegas te informan de que pasa algo, cando chegas ao lugar xa hai 50 fotos publicadas en redes, entón temos que dar unha ollada distinta do que está pasando ali, porque xa está a veces publicado en Instagram, en cousas así. As imaxes recollen aspectos diferentes da nosa realidade social, económica e política, dende sucesos ata paisaxes, pasando por manifestacións artísticas e culturais. O fotógrafo debe ter mirada e ao mesmo tempo debe saber cara onde mirar. E neso eu quero destacar ese papel que estades a realizar, e se ve perfectamente na exposición, nas instantáneas que hai aquí, de todos esos protagonistas, esos recunchos que hai da provincia, e a cara que mostrades da mesma. Todas elas están acompañadas por textos de xornalistas galegos, pero de corte máis literario do que nos teñen acostumados nas súas pezas informativas. Los pontevedreses podrán viajar por los paisajes, los personajes y los acontecimientos a los que nos llevan estas 73 instantáneas, aderezadas por sus correspondientes aportaciones literarias y periodísticas. A mostra Galicia Inédita, un vistazo diferente do fotoxornalismo galego, pode verse ata o vindeiro 28 de xuño no Pazo Provincial. Xa antes estivo exposta en Santiago de Compostela, onde recibiu máis de 11.000 visitas.